Escaparatistas, despois de que a semana pasada nos falase de Eurovisión, hoxe volve Isaac en Actualidade Usual para falarnos de... Boas, que tal? Pois hoxe trai un tema, así un pouco infantil tamén, como fai 3 semanas, que é Disney. Así, un tema moi bonito. Ten algo que ver con Frozen 2 e Vigo? Frozen non trouxen nada de Frozen. Dixen, xa se está falando moito en Vigo e por arredores e non traio nada. Bueno, imos facer un xogo. Cambia un pouco a sección. Outro máis. Outro máis, sí, efectivamente. Bueno, son cosas. Que pasa? A ti e eu non queremos ser rivales, pero é que íamos ter que acabar solamente para poder xogar. Efectivamente. Pois comento. Eu van soar cachiños de cancións de películas Disney e vos teredes que adiviñar de que películas son. Vale, guai, pero ¿Vale? con letra ou solo sintonía? Un pouco de sintonía ás veces e outro un pouco de letra, depende da canción. Vale. Vale? Vale. Parece Parece vos? super interesante. Sí. Ok, a ver quen gaña, A ver se Vou nos dan apuntar. mellor que os outros. Vale. Aquí temos a primeira. En la fuerza está el poder, en el sabio está el saber. Non? Hai opcións. Non hai opción. Non me gustan os xogos que son sin opcións. Para que se pense máis. Eu é que non sei. Non teño Unha ni pista, idea. por favor. O protagonista é un home que vive nun ambiente diferente ao seu Moui. normal. Non. Tarzán? Efectivamente, aquí a temos. Orgulloso un día estarás, hijo de hombre, un día serás. Hijo de hombre, un día serás. Sí, bueno, Bien. e lo sabio saber ou algo así que dixo na primeira É parte. bonita, moi bonita. Pois é de Tarzán 2, de a película e o que canta é Xa eran dúas. Phil Collins, ¿sí? Pois por eso non me sonaba. Tiveron éxito, Coa segunda petaron. É do ano 2005, vale? Vale. Non é tan bella, pero bueno, quédanos aí lonxe. Ai. Aquí temos a segunda. Yo te quiero enseñar un fantástico mundo. Ven, princesa. Sei unha canción. Mais ou menos. E non sei cuál é. Pode ser... Sí, espera, sí sei cal é. Bella. Bueno, eu se me equivoco, me sinto os que estén escoitando, pero isto é unha ofensa. Pode ser da Bella e la Podesme Bestia. poñer outra vez, por favor. Outra vez, 5 segundos. Yo te quiero enseñar. Xa sei. É que se me veu a cabeza a alfombra. Sí. Ah. Vas ben. Eso que non me vi ninguna película de Disney, debo decir, Din, excepto din, din, Cenicienta, Aladín. Aladín. Efectivamente. Mundo ideal que nunca pude Un mundo ideal era de Aladín. imaginar, donde ya comprendí. Vale. Imos, en plan, esta canción está feita por Pablo Palos no ano 1900... equivoquei. Non pasa Os nada. dous cantantes, como podes ver, son dous. Son dous. Ricardo Montaner e Michel Early do ano 2001. A ver, Fallos probablemente técnicos son. Nos vimos aquí a pasalo ben. Non pasa Eu que nada. risa xente nos botamos. Efectivamente. Non pasa nada, continuamos. E aquí temos a terceira. Y ahora cantemos. Cuando estés en líos por tu bien o por tu mal, Pinocho. Efectivamente. pudieras dominar la tentación. Dame un silbidito, dame un silbidito. Non sei silbar. Bueno, non pasa nada, hombre. Pois esta sí que é feita por Pablo Palos no Esta ano sí. 1940. É unha película moi antiga, pero que tivo moito éxito naquela época. Os gráficos non son como os de agora, pero están moi ben feita, a verdade. Tivo moito éxito esta película, Sí, claro. sí. Todos Dixen coñecemos. antes que non vira películas de Disney. É mentira. Vin a Cenicienta porque era a miña princesa favorita. Vin Pinocho e vin todas as de Rec porque a miña irmán dabañe medo e a mí molaba Ah. acojonar. Bueno, pois aquí temos a cuarta. Aquella estrella de allá. Hoy brillará por ti. Esta tamén a vi, son unha desgracia.
Outra máis. Supoño que é de Peter Pan. Efectivamente. Aquella estrella de allá. Hoy brillará por ti, mis sueños se realizarán. Estou moi afónica, perdón. É que Cantas me ben, non gusta pasa nada. moito. Siempre ocurre así. Coñecedes a cantante, non? Digo o Sí, nome, sí, sabedes sí, quen é? sí que sei Sí, cal é. Proba. Gisela. Ai, sí, de Operación Triunfo Efectivamente. 1, pode ser. Non teño De ni idea. Operación Triunfo, Sí, tampouco nos efectivamente, vamos así, a en xeral. meter ahora fregados. Eu creo que sí, porque me sona de verlle fotos co cas demais Sí, a mí tamén me compañeiras. soa ahora que o dis. La Natalia, Chenoa, Sí. Nuria Fergó. Da igual. Sí, non no, no. Da igual, creo que vou veña. ben, pero... Seguimos. Pois Va. é do ano 2002, coa película de Peter Pan. E aquí temos a derradeira. ¿Te crees que es tuyo todo lo que pisas? Esta é moi bonita, esta é unha canción preciosa. Veña, Ángela, deixo decir a ti. No, deixo dicir a ti porque a mí non me saile. Eu sei que é moi bonita. Estou moi pero... lenta. Non vos pelexedes, home. Que sí, home, que sabes de cal falo. Veña, unha Adas, pestiña, unha porque, pestiña, Isaac. É dunha muller, Faime un gesto que me... Trenzas, muller que vive A do pelo moi largo, Rapunzel. India, India. Pocahontas. Efectivamente. ¿Has oído laborearle a la luna azul? Ai, que ben canta, quen canta esta? Sorpréndenos agora. Pois esta, como podedes ver, canta unha muller, Alan Menker no ano 1995. En antiga Pois esta isto- película. Unha cantante que a verdade que non me sona de nada, non sei se fixo algo máis, pero... Está feita por preciosa. Alan Menker, non cantada por Alan Menker. Ah, O sea que é diferente. Pois encantoume esta sección porque ademais adivinei moitas pasareu. sí. E iso é maravilloso, increíble. Tes o trofeo de gañador esta vez, Ángela. Pero Efectivamente. completo, coronamos xa. Bueno, digamos que tuve unha pequena axuda nunha das opcións, pero vámoslo obviar porque está detrás das cámaras e detrás dos micros. E non pasa nada. Encantoume a túa sección, por favor, traenos máis cousas así. E hoxe aprendimos que hai que ver moitas películas Disney que nos ensinan moitas cousas. E moitos valores. Efectivamente. Ata a semana.